Agosto do 36 é un libro que foi escrito por Xosé Fernández Ferreiro, un escritor galego. A historia trata sobre todo de dous personaxes, Sara e Gregorio, na época de 1936, cando se impuxo pola forza a dictadura franquista, e comezaban as represións e castigos para aqueles que se manifestasen ou descubrisen que estaban en contra da dictadura. O libro se centra, como dixen antes, na vida de Gregorio e Sara, dous mestres de Ourense, de ideoloxía vermella, narrando como os maltrataron e mataron e por qué. Para saber máis sobre como evoluciona e remata a situación de ambos personaxes, vos recomendo ler o libro, que a pesar de estar ambientado en tempos xa pasados, é sinxelo e comprensible. É unha boa opción para todos aqueles e aquelas lectores e lectoras que se interesen por historias basadas en feitos reais, cun contexto histórico real.